porque a Lei de Augas significou un cambio trascendente na concepción que ten o ben auga neste país. Dentro das liñas estratégicas do Banco Mundial, a Organización Mundial de Comercio e o Fondo Monetario Internacional, convertir a auga en negocio é unha das súas prioridades. A auga, como dixo o presidente de Nestlé, ten que ter un prezo. É evidente que é un negocio moi goloso, posto que é un ben imprescindible para a vida. Estamos compostos o 70% dos nosos corpos de auga. É unha necesidade para a vida imprescindible, por lo tanto, sempre vai ser un negocio seguro. Por lo tanto, a primeira condición indispensable para que isto empece a ser negocio é poñerlle precio ao ben, precio á auga. Eso é o cambio que se produce a raíz da aprobación da Lei de Augas de Galicia. Neste país, a auga pasa a ter un precio. Até o de agora, os galegos e galegas pagaban dun xeito ou outro o servicio, que era traer hasta as nosas casas para consumir auga nunhas condicións saudables e non perxudiciais para a nosa saúde. Pagábamos mediante taxas que non podían generar beneficios para a empresa ou para o concello ou para a administración que dira ese servicio. Ou ben, neste país, onde non chegou a administración, houve comunidades de veciños que se xuntaron, fixeron inversións e pagaron mantenimento durante anos e anos dunha infraestructura para ter auga corrente nas súas casas. De calquera dos dous xeitos, asumíanse os costes. A partir da aprobación da Lei de Augas, a auga de choiva, a auga recollida da choiva, pasa a ter un precio. Unha persona que recolla auga de choiva e a utilice para calquer uso a non ser os exentos da lei, ten que pagar por uso da auga. Por tanto, a auga ten precio. E a partir de aí é o negocio da auga. En troques de camiñar cara a valoración da auga como un dereito humano, camíñase cara convertilo nun producto máis. Para o negocio das grandes empresas, empresas que, como todos sabemos, no Estado español e Europa, son refugio daqueles que especulaban no mercado inmobiliario e no mercado financiero e que agora corren a refugiarse en negocios seguros, como son a alimentación e a auga. Ademais, unha vez que se lle pon precio a auga, se encarece cada vez máis, como está demostrado en experiencias anteriores, o produto, complétase coa asfixia aos concellos, aos que se lle recorta a financiación e se lle recorta a posibilidade de dar un servicio público de augas se a toda agora o teñen concesión privada, posto que non poden contratar o persoal suficiente se queren facer esta xestión. Xusto cando agora en Europa o camiño está sendo o contrario. O camiño está sendo a remunicipalización dos servicios da auga. Volver á xestión pública, porque está demostrado que a xestión pública da auga é máis barata, é máis eficiente, é máis xusta socialmente. Xa comentei unha intervención no pleno anterior o caso de París. No primeiro ano, 35 millóns de beneficios, no primeiro ano de xestión pública. Agora, Berlín está estudando xa volver a unha xestión pública da auga. Porque, mire, hai un estudo que di que a xestión pública das depuradoras, o coste de depuración nunha depuradora pública, ten un custe de 0,15 euros metro cúbico, donde se presta por empresas privadas, esas empresas que están saindo casos como a fungos que de compra de montades para as concesións, por todas partes están saindo casos de corrupción, o custe de depuración nesas empresas triplica, cuatriplica e incluso, en algún caso, en Aragón, estudiado, multiplica por 10 o precio da xestión pública. Por tanto, non hai outro camiño se seguimos a poñerle precio a auga que o de incrementar o custe para os cidadáns. Por tanto, esta lei perxudica o rural. Os habitantes do rural son os grandes perxudicados, porque se nos di hai que cumplir a directiva da auga, a directiva europea da auga, a recuperación de custes, pero
no rural, donde teñen traídas propias, donde pagan inversión e pagan o mantemento, que recuperación de costes teñen que facer? Que recuperación? Están subvencionados pola Xunta de Galicia ou por que? Que recuperación? Van a recuperar e van a pagar a auga para que acabe despois o dinheiro nos petos das empresas de Agbar, como Aquagest, como Aqualia, ou este tipo de empresas. Os núcleos de menos de 2.000 habitantes estaban exentos. Por tanto, a Lei de Armas, o único afán que ten é o recadatorio, porque sí, moi estritos do cumprimento da directiva na recuperación de custes, pero non cumple a directiva da auga na mellora ambiental. As funcións ecolóxicas da auga son obviadas nesta lei. Dende o punto de vista ambiental, apenas engade nada a regulación vixente en materia de augas de Galicia, limitándose a reproducir obrigas que xa están establecidas na legislación estatal e comunitaria, pero non incorporan elementos de protección de augas de Galicia, como puxeron de manifesto as organizacións ecologistas durante o período de alegacións. Non incorporan ningún conxunto de medidas para prevenir a deterioración, proteger e mellorar o estado dos ecosistemas acuáticos e dos ecosistemas terrestres asociados. Non incorpora medidas que garantan unha reducción progresiva dos vertidos, das emisións ou das perdas das principais sustancias contaminantes. Non prevé mecanismos para eliminar ou para suprimir gradualmente estes vertidos. Non garante a reducción progresiva da contaminación das augas subterráneas, nin prevé, nin palía os efectos das enchentes e das secas, tal como ordena a directiva marco da auga. Non introduce ningún elemento para que teñan un mínimo aliciente os xestores de auga para reducir o gran problema das redes municipais de auga, que son as perdas da propia rede. Ningún elemento anima os xestores de auga a aforrar nas perdas da rede. Os únicos novos elementos que introduce esta lei e as únicas consecuencias prácticas son o incremento da recadación e a creación do novo ente de augas de Galicia, que resulta da fusión de augas de Galicia máis da empresa pública de augas de servicios hidráulicos, que tamén introduce cambios sustanciais ou sutis, como diría Daniel Varela, moi sutis, para que posibilitarán no futuro facer negocio con empresas privadas. Por lo tanto, a existencia no cobramento e a minúscula atención a mellora nos usos fan pensar que a verdadeira razón da Lei de Augas de Galicia é de recadar, como se está demostrando. A única consecuencia práctica desta lei é que estamos a pagar máis pola auga, estamos a pagar máis polos servicios e vamos a pagar máis pola auga e polos servicios. E xa por non decir máis exemplos, a propia vontade de como se establecen os tramos de consumo de auga xa establece que a media do consumo galego vai para o terceiro tramo de consumo da Lei de Augas. Por tanto, xa nos establece a maioría da poboación no terceiro tramo, xusto antes do máis caro. Por tanto, nos creemos, vamos a apoiar esta modificación, esta proposición de lei. Creemos que trata dun aspecto clave, que é a tributación. Tamén hai outros elementos que se deberían de modificar, como é a estructura, para blindar a xestión pública da auga, que nesta lei non están blindados. Non? Creemos que é urxente sumarse ao sentido da historia que está a producir en Europa, de sumarse á xestión pública da auga. A auga ten que ser un dereito humano e as políticas teñen que garantizar que todos teñamos acceso á auga e pechar o negocio da auga dunha vez por todas. Hai que blindar os próximos anos en Galicia que todos, independentemente das súas condicións económicas, poidamos ter acceso a unha auga de calidade en cantidade suficiente. Moitas gracias.